A nosa familia vive no concello de Antas de Ulla, emprazado na comarca de Ulloa, en pleno corazón de Galicia. Este é un espazo onde a poboación ten unha forte vinculación coa terra e os animais, que cultivou e alimentou dende tempos ancestrais. Até hai só 4 anos a actividade principal era a explotación do gando vacún de carne, pero na actualidade dedicámonos á cría ecolóxica de cabritos. O mellor xeito de que coñezas os produtos que consumimos é vir a velos. Non só estamos interesados en vender os nosos produtos a un prezo xusto, senón difundir a cultura rural e pôr en valor o respeto polo medio ambiente e os animais. To the war, she's away with her raggle-taggle gypsy, oh. Well, saddle for me, my milk-white steed, the big horse is not speedy, oh. And I will ride till I seek my bride, she's away with her raggle-taggle gypsy, oh.